Que tal? Benvidos a Diario dun Neno Labrego. Pilladesme de faena, ando queimando rastroxos. Pero acordoume de que hoxe era un bon momento para ensinarvos, porque aquí se ve moi ben, o que é un marco. Seguro que a moitos e a moitas vos soa, de oídas, outros o tedes visto, pero hoxe vou vos enseñar un marco porque se ve perfectamente. Así que vamos. Mirade. Como vedes, se podedes ver aquí, aí vedes como entre unha finca e a outra hai unha liña recta que está un poquinho máis fonda e que está de distinto color. Bueno, pois é porque aí se marcaba a diferencia entre esta finca e esta finca. E entre os donos dunha e da outra poñíanse de acordos para señalar ou poñer un marco. E isto é un marco, unha pedra fixa. En algúns casos, por aquí o máis habitual é poñer pedras, en outros sitios o que tamén se poñía eran estacas ou se poñía algún tipo de plantación. Bueno, pois aquí tedes o famoso marco galego polo que tantos problemas houbo en algúns lugares. Traeme o marco que te como, Vou por dous homens, E denúnciate. Vai, caralho. Meto-te un entredigo. Vai, permite. Eu atopo, Tino. Dame o marco que te como, Lárgate. Por xa amanhã que me vou pola Veña. Guardia Civil. Agora mesmo. Mañá vou pola Guardia Civil e o marco ben chubido. Veña. Es que está ali posto na foto. Agora mesmo. Si vamos por aquí, todo o resto se iban colocando a diferentes alturas, ou simplemente se colocaban nunha punta e noutra e se tiraba a línea recta. Así que, si seguíamos esta línea e vamos hasta o final da finca, pois vamos a encontrar outro marco que estaría por aquí. E vai en línea recta, desde aquí hasta ali abaixo. Pois nada, se non coñecíades o marco galego, aquí o tedes. Así que nada, se tedes outra forma, ou coñecedes outra forma de marcar as lindes entre unha finca e outra na vosa zona, pois nada, leovos en comentarios e sempre vou aprender. Un saúdo de Juanjo desde Galicia, aquí en Diario dun Neno Labrego.